O vindeiro 17 de maio é o Día das Letras Galegas. Este ano a xornada está dedicada a Florencio Delgado Gurriarán, un autor ao que onte se rendeu homenaxe na Deputación de Pontevedra. Queremos tomar consciencia da importancia dun home que traballou arreo en prol da defensa da nosa lingua, a nosa cultura e os valores democráticos que encarnaba o bando perdedor da Guerra Civil Española. O golpe de Estado empurrou a Florencio ao exilio, mais, lonxe de deixar atrás a terra, levouna na maleta e seguiu traballando arreo por ela. A cita foi o acto central do programa deseñado pola Deputación para este día. Afondouse na figura de Delgado Gurriarán dende distintos eidos: a música, a investigación, a crítica literaria, a tradución e o cómic. Como a vos, teño interese por coñecer mellor a figura de Florencio Delgado Gurriarán, porque penso que representa a perfección esa loita polo país que levou a cabo a súa xeración e que nos vindicamos como legado. A trayectoria de Florencio non é dabondo coñecida. De aí a conveniencia de dedicarlle as letras galegas deste ano e de aí a importancia de aproveitarse deste feito para estudar e divulgar a súa figura. Kiko da Silva e o seu garaxe hermético asinan un destes traballos. A Deputación encargou a edición dun cómic sobre Florencio Delgado destinado a xente nova. Tamén un libro de Polo Correo do Vento para cativada. Ata agora a memoria histórica sempre estaba no cinema. Eu creo que a banda deseñada pode aportar unha visión diferente e achegala a outros lugares, como os centros de ensino. E realmente esta BD está pensada para ese lugar, para os centros de ensino de Pontevedra, para que os rapaces e rapazas que poidan achegarse á figura de Florencio o fagan dunha maneira diferente. Ademais, o Goberno provincial programou espectáculos en 35 concellos da provincia e adquiriu libros do autor para repartir entre as bibliotecas municipais e os centros de ensino. No marco do acto celebrouse unha mesa redonda conducida pola xornalista Silvana Moril, con diferentes profesionais coñecedores da figura de Delgado Gurriarán. Tamén actuou a cantautora Sheila Patricia, encargada de achegar a visión musical sobre este autor, o que se consagran as letras galegas deste 2022.